á escola unhas pequenas sementes. Sementes curiosas e travesas, que só deseaban crecer, xogar e aprender. As nais, os pais, os avós, os tíos, os mestres e ata os compañeiros máis grandes cultivaron con cariño e coidaron con esmero todas as sementes para que puideran crecer. Co paso do tempo, as sementes comenzaron a crecer e asomaron os primeiros brotes de cor verde esperanza, tan radiantes como o sol. Continuaron sendo inquietos, divertidos e entusiastas. Cada día preparábanse para crecer un pouquiño e esperaban que nós lle estendéramos as nosas mans. Pasaron case 6 anos e aquelas pequenas sementes que medraron diante dos nosos ollos convertéronse en plantas robustas, con follas fráxiles pero con fortes raíces. Cada unha delas creceu ao seu ritmo. Algunhas necesitaron de máis cuidados dos seus titores para avanzar seguras. Foron todas diversas, con distintos aromas, froitos e historias diferentes, pero todas especiais e únicas para nós. Aquelas pequenas sementes que chegaron ao primeiro curso xa son os graduados de sexto. Nenos e nenas que creceron xunto a nós coas ramas en alto pero con raíces profundas e resistentes. A vós, nenos e nenas, que hoxe terminardes a educación primaria, queremos agasallarvos con estas raíces que fixemos crecer entre todos nós. Raíces que vos farán permanecer firmes, aínda que as dificultades sexan grandes. Raíces que vos permitirán seguir crecendo. Raíces que vos recordarán os grandes momentos que vivistes nesta escola.
proxecto único e irrepetible, terminar a educación primaria. O ADA son de queira que vallades, pero non esquezades as raíces que os axudaron a crecer. Os vosos mestres, que estuveron a vosso lado nos malos e nos bons momentos. Os vosos compañeros, a curiosa. Desexamos moitas horas. Estamos seguros de que afrontaredes